O líder dos socialistas galegos foi quen pechou os discursos dun acto, dixo, de defensa da dignidade. Este é un acto da dignidade. Este é un acto do orgullo de ser xente do noso país. É un acto no que cada un de vos seredes do PP, do Bloque ou do PSOE. Pero hai algo que non vos gusta, que vos roben o que é vos. E é un acto no que todos os que estamos aquí queremos e temos que facer deste día non unha festa do Partido Socialista, unha festa da democracia. Dixo tamén que no xogo democrático non vale comprar a xente e apostou por Silleda como un punto estratégico de Galicia. E Silleda, Bandeira, o Concello está chamado a ser un punto estratégico na política galega. Non a depender de nadie, non hai por que irlle comer na mau a nadie a ningún sitio. A festa continuou cun xantar e cunha actuación musical que se prolongou ata altas horas da tarde, xunto cos veciños e simpatizantes, dirixentes do PSOE galego e provincial, así como alcaldes e edís da zona.